Ola, bo día, benvidos a un novo episodio das Ondas do Cruceiro. Hoxe estamos moi contentos porque temos con nos a unha convidada moi especial. Ela é a nosa profe de música, Eva Faraldo, e ademais tamén é bailarina. Imos falar con ela sobre a música, o baile, o cole e algunhas curiosidades da súa vida. Moitas grazas, Eva, por estar hoxe con nós. Comezamos coa entrevista. Hola, bos días a todos. Moitísimas gracias a vos por invitarme. Estou moi emocionada. Como eras de nena? Eras tranquila, inquieta, divertida? Pois eu penso que era unha nena máis ben tranquila, pero que non paraba de bailar e cantar. Así que, bueno, se eso é ser nerviosa, no, eu diría que non, que tranquila, pero con moita música. Que cousas che gustaban facer cando eras pequena? Pois, bueno, me vou a repetir un pouco, pero me gustaba moito cantar, bailar e estar coas miñas mascotas que tiña. Na miña casa tiñamos, pois, cans, gatos, galiñas, un pouquiño de todo. Eu vivía nunha casa de campo moi, moi feliz. Sempre quixeches ser bailarina e profesora de música? Pois sí, a verdade é que bailarina sempre quixen ser, pero mestra de música non estaba segura. Ata que, bueno, pouquiño a pouco me foi o destino dicindo que o que iba a ser da miña vida, e sí, esa vocación de mestra pois me veu pois aos 16 anos, máis ou menos. Onde estudaches cando eras pequena? Estudei nun colexio de Narón que se chama Virxe do Mar. Bueno, despois no instituto no Sofía Casanova. E despois, que estudaches para chegar a ser profesora de música? Pois tiven que estudiar en Santiago na carreira de Maxisterio por Educación Musical e compaxinando cos estudios de conservatorio de piano. Así que as dúas carreiras, vamos a dicir, que fixen. Foi difícil compaxinar os estudos coa música e o baile? Pois mirade, para min a danza era unha terapia, o sea, que era unha salida dentro da miña vida moi, como diría, era como unha píldora ou unha enerxía extra que me daba para poder estudiar con máis ganas. O sea, que para min non foi difícil, foi difícil entre comillas, porque sí que as horas do día eran as que eran, pero me axudaba moitísimo para poder organizarme mellor cos meus estudios. De pequena xa che gustaba a música e o baile? Sempre me gustou, porque eu penso que antes de camiñar eu xa estaba, non sei, movéndome como todos os bebés. Eu penso que cando nacemos, temos ese ritmo interior, como vos digo nas clases. O latido do corazón xa é ritmo, xa nacemos con música. Por lo tanto, que non só, eu penso que todos os humanos temos esa música no noso interior. E o baile tamén. E, bueno, eu, pois, a verdade é que sí, non paraba quieta cando escoitaba música. Con cantos anos empezaches a bailar? Pois mira, cando miña nai me inscribiu nunha academia de danza, tiña 4 aniños. Nunha academia, pero, bueno, bailar. Que che levou a empezar? Pois me levou, pois eso, que na miña casa veían que eu pois estaba bailando todo o día e cantando, e a sorte de que aquí en Ferrol había pois unha academia para ir a estudiar danza. Entón, pois nada, me levaron os meus pais, digamos. Esa iniciativa foi deles, gracias á miña familia. Tiveches algún profesora que te marcache moito? Pois sí, teño que falar de Jesús Quiroga, que él, como naceu aquí, pero se formou en Madrid, cando acabou a súa carreira de danza, veu para Ferrol e decidiu facer unha compañía de danza, que unha compañía é, pois eso, aparte de dar formación ás súas alumnas, tamén formar un grupo de baile para poder bailar en teatros. Eu tiven a gran sorte de que me escolleu, e por iso tiven a gran sorte de bailar en moitísimos teatros de Galicia e fora de Galicia, gracias a Jesús Quiroga. Que tipo de baile fas? Pois mira, a formación que empecé cando era pequeniña era unha formación de danza clásica, pero eso te abre un abanico de posibilidades dentro da danza para facer distintos estilos. E a min, personalmente, hoxe en día, me gusta moito a danza contemporánea.
Que música che gusta máis para bailar? Todo tipo de música que teña ritmo e que teña alegría e diversión, pero para bailar en un escenario quizáis me guste máis a que transmita emocións así un pouquiño de melancolía, non de tristeza, pero sí de como unha emoción que teña que investigar máis no meu sentimento máis profundo para poder transmitilo ao exterior. O sea, que ese tipo de música máis melancólica ou melódica ou non, definir exactamente ese tipo de música é difícil, pero sí que sexa esa música que me deixe levar o corpo, o movimento, como con moita liberdade. Preparas ti as túas coreografías? A día de hoxe, sí. Ata fai uns anos, cando sempre que tiña a oportunidade, e teño a oportunidade de bailar con Jesús, por exemplo, que era o meu compañeiro de baile, pois el prepara a coreografía e eu lle axudo. Pero cando teño que bailar eu sola, pois xa me as preparo eu sola, claro. Cal foi a experiencia máis especial que viches bailando? Pois mirade, teño bastantes experiencias, pero bueno, vos vou a contar unha, ¿no? Por exemplo, cando estábamos bailando aquí en Ferrol, no Teatro Jofre de Ferrol, estaba no público un violinista da Sinfónica de Galicia, que é de Albania, e el decidiu chamarnos e dicir: que vos parece se vades a un festival de danza en Albania que fai un amigo meu coreógrafo, porque vos estades facendo este tipo de baile tan bonito, a él lle gustou tanto, que gracias a él, porque estaba no público, fomos a bailar a Albania. Fai moitos anos xa. Pero foi o meu primeiro viaxe tan longo gracias á danza. Coñecistes a alguén famoso? Pois sí. Gracias á danza, e sin ser gracias á danza, pero gracias á danza sí que tiven a sorte de, por exemplo, aquí dentro de Galicia hai un grupo moi especial que leva moitísimos anos representando a nosa música galega por todo o mundo, que se chama Milladoiro. É moi famoso para moitísima xente ese grupo. Son músicos, persoas maravillosas, pero músicos xa moi maiores e que siguen tocando en escenarios. E para aí, bueno, pues podo dicir que son músicos moi famosos e que tiven a gran sorte non só de coñecelos, senón de convivir con eles, de crear lazos de amizade, o sea que, bueno, estou super feliz por coñecer xente tan maravillosa dentro da música e da arte en xeral. Por que decidiches ser profesora de música? Pois porque entre que a miña formación era, pois eso, de música, non? Para empezar. Me gustaban moito os nenos, a verdad, os nenos e as nenas da vosa idade, porque tamén estaba no dilema de presentarme para ser profe de instituto. Eu podía facer tamén a oposición para profe de instituto, pero dixen, penso que me gusta máis os nenos. Entón decidín, pois eso, porque me gustaba moito as vosas formas de ser, a vosa, bueno, digamos que esta idade é a máis bonita para poder transmitir algúns coñecementos. Levas máis tempo bailando ou dando clase? Pois penso que bailando, porque como empecé aos 4 anos, e iso tamén se considera, non? Que xa estaba bailando en riba dun escenario ou sin bailar nun escenario, non? Pero, bueno, realmente levo máis anos bailando, moitos máis. Que che gusta máis, bailar ou ensinar? Guau, pois mirade, é que son dous ámbitos diferentes da vida, non? Pero vou a deixarme levar pola pasión que teño pola danza. Entón vou a dicir que me gusta máis estar bailando nun escenario. Eso é a liberdade que dá o escenario e esa sensación tan maravillosa, pois teño que dicir que me encanta. E tamén dar clase, lóxicamente, pero é outra cousa. Vos, cando experimentades moitas veces estar bailando diante dun público, esa adrenalina, eses nervios, esas cosquilliñas na barriga, esa sensación é tan bonita que realmente, pois, a min me enche máis, lóxicamente, vale? Cantos anos levas sendo profesora? Pois, desde o 2003. Cantos anos pasaron xa? Neste cole vos vou a dicir que levo desde o ano 2008, neste cole, vale? Que xa pasaron moitos anos. Pero a ver, que me fai a conta? Desde o ano 2003, quen o sabe? 23. Pois mirade, cantos anos xa, son moi maior.
E con cantos anos levas no noso cole? Pois xusto, acabo de dicilo, desde o ano 2008. O sea, que mira de cantos anos pasaron, verdad? Moitísimos. Sabes tocar instrumentos? Cal é o teu favorito? Pois mira, o meu favorito sempre foi o piano. Desde pequena tiven claro que quería tocar o piano, cando no meu cole daban asignaturas tamén extraescolares, actividades extraescolares. Eu recordo de pasar polo pasillo e escoitar que iba a outra actividade, eu iba a baile gallego tamén, e escoitaba sempre o piano. E dicían aos meus pais, eu quero ir á música, quero un instrumento que me gusta, pois o piano. Eles me dicían, pero mire, non te gustará máis a guitarra, que é máis barato? Porque nese momento, claro, a vida lles estaba custando moito, como a tantas familias, e dicían, a ver, o piano é un instrumento moi caro. Eu eu tiña claro que o piano. E ao final o conseguín, e bueno, eles decidiron que si era o que realmente me gustaba, pero realmente a día de hoxe me gustan moitísimos instrumentos que me encantaría poder aprender algún día. Vale, agora mesmo non teño demasiado tempo como para ir a aprender outros instrumentos, pero bueno, hai moitos instrumentos que son super bonitos. Como escolles as cancións dos festivais? Pois mira, ata agora que houve diferentes, digamos, ideas. A veces basándose nos proxectos do cole, por exemplo, fai uns anos que eran... Cando foi o proxecto do mar? Bueno, pois cando foi o proxecto do mar, por exemplo, no festival de final de curso, todas as cancións iban relacionadas co mar. Agora, no proxecto das Olimpiadas tamén, pois iban relacionadas... Pois acordades que foron así un pouquiño, pois tiñan algo que ver, vale? Si que é verdad que no Samaín, se facemos o festival do Samaín, teñe que ver co Samaín. No festival de Carnaval ten que ver, pois tamén, co noso proxecto. E despois tamén un pouco polos gustos musicais das vosas profes e de vos mesmos, vale? Eu intento que vos estedes contentos tamén coas cancións que escollemos e os bailes, vale? O sea, un pouquiño digamos, en común, que todos teñamos algo que opinar. Como preparas as coreografías cos alumnos? Pois, como ben sabedes, vamos un pouquiño, eu teño unha idea, pero despois tamén a vamos cambiando sobre a marcha, porque hai ao mellor pouco espacio, ou hai uns nenos que queren estar, pois prefiro estar detrás, prefiro estar diante, nos intercambiamos, ou vamos facendo, hai nenos e nenas que sabedes que bailades moi ben. A ver, pois entonces que se vos ocurre, que movimento se vos ocurre? Eu tamén vos deixo liberdade neso, verdad? Non estou sempre, ten que ser así porque sí. Non, hai que deixar un pouquiño que fluya e que todos poñamos un pouquiño o noso graniño de arena. O baile de Thriller de sexto xa é un clásico. Dende cando se fai? Pois mira, é verdad que é un clásico. Aproximadamente, pois mira, se eu cheguei no 2008, pois sería no 2010, porque sí que neses anos facíamos o túnel do terror neste cole. Era unha actividade pois un poquinho terrorífica, simpática, no que os nenos de sexto estaban tapando, digamos, facían un túnel no segundo piso e todos os nenos e nenas tiñan que pasar por ese túnel e así asustaban aos nenos. Era, bueno, xa vos explicaréis con máis calma como era ese túnel do terror, pero a partir de aí se empezou a celebrar tamén non só o Samaín, senón que o Halloween coas profes de inglés e decidimos, bueno, e que canción podemos tamén interpretar? A máis típica, mítica de todo o mundo, universalísimo, é Thriller de Michael Jackson. E foi aí, aos 2 anos de eu estar no cole, e a partir de aí se fixo ese clásico de que todos os nenos que chegan a sexto teñen que bailar Thriller. Así que nada, para min é un orgullo. E como xurdiu esa idea? Xurdiu así, polo túnel do terror, terroríficamente falando, Halloween, os profes de inglés, Samaín, mezclamos como facemos algo que sexa universal. O Samaín é universal, coas nosas letras en galego, nosos bailes en galego, moitísimas cancións que hai, pero Michael Jackson tamén é universal, xa o sabedes, é o rei do pop. E ese videoclip de Thriller foi o primeiro videoclip da historia. Así que, bueno, marcando historia. Personalmente, a mí me encanta Michael Jackson. Foi un pouco por aí a idea, como xurdiu.
Como naceu o concurso de talentos do cole? Ui, pois mira, fai anos había un concurso que se chamaba Fama a Bailar. Estamos falando de fai anos tamén, pois, na época de Thriller. Entón, empezou por aí un concurso de baile neste cole, vale? Pois un concurso que non era concurso, senón que era exhibición de bailes que os nenos facían e facíades por vos mesmos, non? Entón, digamos que se parou de facer ese tipo de actividade, ou outras, e agora xurdiu, fai uns aniños tamén, pois, bueno, pois, co tema da tele, o mellor do Got Talent, do talentiño que tamén facemos en Ferrol, un pouquiño, bueno, pois, para dar renda solta á vosa creatividade, e, por que non, mostrarlle a todo o cole pois o que podedes facer e o que vos apetezca, dentro de música, danza e demais variedades. Cal é o teu artista ou grupo favorito? Que difícil, é que eu sou moi clásica. E o mellor me gusta moitísimo, por exemplo, Chopin, me inspira un montón, me encanta, desde sempre me encantou, porque é un pianista, un compositor, bueno, que xa da época do romanticismo. E tamén podo dicir que a día de hoxe, pois, tamén, bueno, Michael Jackson, vamos a pasar, fixade que salto na historia, non? De Chopin ata Michael Jackson, pasando por, podo dicir, pois, por que non, Milladoiro, que estiven a sorte de bailar con el. E agora vou a dicir Lucía Pérez, porque estou con ela, sabedes, non? O mellor era outra pregunta, non sei, pero bueno, que me gustan moitos artistas que me transmitan sentimentos, emocións, pode ser pois, alegría, de todo tipo de que claro, é moi difícil. Sinto moito non decirvos exactamente un artista, o sinto. Que música escoitas no teu tempo libre? Pois mira, a veces no meu tempo libre escoito músicas para o cole, o sea, porque non teño moito tempo libre. Ou, bueno, pero sí que un pouquiño, insisto, poño unha lista de reproducción, depende o momento e o estado de ánimo, e se estou planchando, poño unha música. E se estou bailando porque necesito expresarme, estou sola na casa, pois poño outra. Entón, un pouco variedade, vamos a decir variedade rítmica bueno, é simplemente de poder bailar coa cabeza, co sentimento, co corpo. Que é o que máis che gusta do teu traballo? Pois mira, o que máis me gusta é cando vos estades realmente aprendendo algo, estades emocionados co que eu vos podo transmitir, e digo vos porque teño a gran sorte de tervos como alumnos, igual que máis alumnos do cole, vale, pero cando, ao mellor, despois dun festival, podo dicir tamén, os festivales me emocionan moito, porque é como un resultado dun traballo que ao mellor é en pouquísimo tempo, e de repente se ve un traballo super bonito, porque o facedes con toda a ilusión do mundo. Esa ilusión, esa que máis me emociona. Non só que aprendades o día a día, as cousiñas que vos vou ensinando, senón, probablemente, por esa característica que teño a sorte de pois estar nun escenario e dicir, bueno, que considérome artista, vamos a dicir, non? Pois ese perfil, o sea, esa sensación de cando rematades un festival, estades super contentos, cando sale todo ben, pois eso é unha das cousas que máis me gusta, a verdad. Houve algún momento difícil no teu traballo? Moitos, sí, moitas veces hai momentos difíciles, pero como en todos os traballos. A veces incluso porque teño un mal día, como somos seres humanos, os profes, e a veces nos equivocamos tamén, e aprendemos cada día de vos. O sea, que momentos difíciles, pois moitas veces. E o mellor uns días disimulamos os momentos difíciles, ou que temos un mal día, ou que nos doe a cabeza, ou que... E outras veces, pois eso, intentamos que en vos non notedes nada. E falo personalmente, e seguro que os restos dos profes opinan o mesmo, non? Que intentamos que non se nos note se temos un problema, porque podemos ter problemas de casa ou de outro tipo de, incluso de saúde, pero a veces se nos nota. E bueno, eso, son problemas, pero como calquera traballo. E agora chega a nosa pregunta máis especial. Gustache os pementos de Padrón? Anda, me encantan os pementos de Padrón. A ver, os que pican un pouco, claro, que poñen así como é, a lingua vermella non, pero bueno, sí, gústame. Moitas gracias, me encanta esta pregunta.
Ata aquí chegou a entrevista de hoxe con Eva Zaraldo, a nosa profe de música. Moitas grazas por contarnos tantas cousas sobre a música, o baile e o teu traballo. Agardamos que a todos vos gustara moito escoitala. Nos pasámoslo moi ben facendo esta entrevista. Vémonos no próximo episodio das Ondas do Cruceiro. Ata a próxima!